A Mancomunidade do Salnés segue formando a persoas desempregadas da comarca a través do seu programa integrado de emprego. Nesta ocasión son 15 as persoas que están a participar nunha nova edición do curso de manexo de minipas e retroexcavadoras. Bueno, tenemos la retro, que es muy fácil de manejar, y después tenemos las mini cargadoras, que, vamos a ver, son distintas las dos. Una va por pedales, en movimiento del cazo, y la otra la tenemos en los mandos. Desta edición salienta cada vez maior presenza de mulleres nun sector tradicionalmente masculinizado. Nesta convocatoria, o 30% das prazas están ocupadas por mulleres. Un 30% neste curso que se está a levar a cabo, o 30% é presencia femenina, é dicir, está formado por mulleres, o cal, pois, de alguma maneira, pois, tamén é unha satisfacción. O alumnado pola súa banda salienta a utilidade deste curso que lle están a sacar todo o proveito posible e están a adquirir destrezas como a construción de cunetas, movemento de terras, apertura de gabias, preparacións de terreos, limpezas de canles ou ríos ou desbroces forestais. A verdade notei-me neste curso porque me parece algo interesante. En poucas horas a verdade que aprendes bastante, o manexo é moi sencillo e, bueno, pois a verdade que ten bastante é amplio e podes aprender bastantes cousas. Nunca había collido unha máquina destas e está sendo moi ben, moi ben. Eu digo a xente que se anote moito porque sí que o pasas bastante ben, aprendes moito e a oferta laboral que hai é bastante alta porque non moita xente quere se dedicar a isto. Aí está unha das claves desta acción formativa, un futuro laboral case que garantido ante a alta demanda por parte das empresas e a falta de profesionais. É unha necesidade no mercado laboral e, polo tanto, formar a persoas para poder que as empresas poidan ter esa oportunidade tamén de contar con novos traballadores e sobre todo formadas, xa non solamente para a comarca do Salnés, senón incluso tamén para outras empresas fora desta comarca. Eu creo que debemos de seguir na mesma liña de ensinanza, na mesma liña de formación. A formación é moi importante, cada día é máis importante. O Programa Integrado de Emprego está financiado pola Consellería de Emprego, Comercio e Migración e cofinanciado polo propio organismo comarcal.